Pues, sabíamos que, polo que dicía a causa militar, que estaban a 2 metros da esquina dereita. Nos contábamos que era a esquina dereita según entrabas, pero seguramente o que anotou estaba contando na esquina dereita según miraba él. Así que dende aí se quedan as contas, sobre todo porque despois de facer a primeira zanja comezaron a aparecer esas testemunhas, non, dos veciños que falaban de que eles que tiñan, se recordo cando tiña 9, 16 anos, que vían o enterramento dende o medio no medio da igrexa, dende a fiesta da igrexa, non? Entón, efectivamente están aquí. Unha das testemunhas falaba de que estaban nunha orientación totalmente distinta, pero non tiña sentido porque o muro antigo vai por aquí, isto que vedes por aquí é o muro. Xa o localizáramos tamén cando abríamos o sondeo aí. Nada, contábamos con que, bueno, non tiñamos seguro porque nunca podemos estar seguro cando se fala de que están enterrados en caixa, porque, bueno, nunca se sabe se termina de ser verdad ou non. En este caso é verdad, contábamos que foran dúas caixas porque nunca topáramos un enterramento de dúas personas na mesma caixa de madeira, pero neste caso, bueno, xa retiramos o que son os restos de madeira, pero aquí aínda quedan, e como podes ver é o mesmo tablón, é dicir, estaban metidos na mesma caixa os dous corpos. Falaban de que tardaron en torno, creo que un día e medio en enterralos, por eso pode ser que igual tiveran algo de rigor mortis ou algo e que fora complicarase despois as medidas do caixón para metelos, e por eso, a pesar de que están enterrados cun xeito, está este brazo por aquí que podía ser que igual polas medidas do caixón non encaixara ben ou que fora, o tiveran que poñer así. Ao estar tan pegado á parede da igrexa, que sempre filtra máis a humedade por aquí, a maiores tendo esa caixa de madeira, pois a pesar de que dende arriba seguramente vedes ben o que é a forma dos corpos, os huesos están bastante mal conservados, sobre todo os que estaban máis en contacto cas partes de madeira. Como podes ver, isto xa é fondo de fosa, entón aquí faltan todas as costelas do lado esquerdo e tal, pero bueno, un punto a favor é que conservan os molares e parte dos dientes, entón seguramente por aí poderás extraer o ADN para facer despois os contrastes cos familiares, non? O máis vistoso son as 4 botas, que son exactamente iguales, é dicir, o mesmo modelo. Fala un compañeiro que David, que é experto nestas cousas, que parece calzado civil, non militar. Bueno, creo que chamábase na época calzado botas, creo. E nada, despois a posición está bastante clara. E nada, mañán remataremos de escalar como ben se poida a parte aquí do tronco superior, que está complicado porque, como os dicía, conservase bastante mal. E nada, supoño que aí antes da hora de comer poderemos estar exhumando primeiro os corpos e despois de documentalo perfectamente, fotografialo perfectamente. Non sei, se tedes algunha pregunta podes facela. É un momento. En principio non pita nada con el testor de metais, pero bueno, como lles fixeron autopsia, claro, pero bueno, os cráneos non estaban toxiados, polo menos, pero bueno, non pita así nada de tal. Depois cando retiremos os cráneos, que seguramente vanse fragmentar, porque está moi delicado, veremos se no interior hai algún tipo de proxectil. Vale? Sí, moitas gracias. Gracias a todos.